Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Imos ca información nesta xornada de xoves, día 18 de Nadal, de decembro, donde hoxe lles falaremos da visita de Papá Noel. De eso será ou centrará o noso informativo, pero tamén falaremos de toda a programación do Nadal que preparou o Concello de Cerceda para os próximos días. Tamén na radio e na televisión de Cerceda falaremos da carreira San Silvestre, falaremos de sábados de baile, que este sábado será a última edición deste ano. Tamén hai un concerto ao mediodía de Mr. Camándula, pechará a súa xira deste ano. Falaremos do servicio de terapia ocupacional da ITV de Turismos que se pode pasar aquí en Cerceda, dos deportes do calendario deportivo da fin de semana dos nosos equipos e pecharemos co tempo, que as previsións para mañán nos din de que teremos unha xornada de transición de cara a que para a fin de semana volva a entrar unha nova borrasca. De iso falaremos nun informativo que agora comeza. Como decíamos, antes de falarlles da visita de Papá Noel, lembramos que o Concello de Cerceda programou diferentes actos para este Nadal, para que vayan facendo as súas previsións. Lembren que o Concello xa fixo un encendido de luces, tanto nos campos da Feira de Cerceda como da Silva, en outras partes do Concello, pero simbólicamente nos campos da Feira, que ali, aparte dese encendido de luces, hubo unha degustación de filloas, e agora tamén aqueles que queiran poden achegarse ao campo da Feira de Cerceda a ver ese poboado, en este caso de Nadal, que ali está exposto, feito por Anomar e por Esther, de Esther Rei Eventos. Estas artistas fixeron tamén un nacemento en Xebre que está exposto na Casa Consistorial. Decirlles que na xornada de mañán venres día 19, hai un espectáculo de maxia gratuito a cargo de Cayetano Lledó, co seu espectáculo Un Show Increíble. Será mañán venres ás 6 da tarde no Auditorio Municipal. Para o martes da semana que ven, martes 23, haberá música tradicional co grupo Tres Pesos, de cando os animais cantaban, así se chama. A súa presentación será ás 6:30 da tarde do martes 23 no auditorio con entrada gratuita. O domingo, día 28, de novo un espectáculo de maxia a cargo de Joshua Kenneth, que será ás 12:30 no auditorio. O domingo 28, outro espectáculo de maxia de Joshua Kenneth. Decirlles que para comenzar o ano, o Concello, o xoves día 1 de xaneiro, para comenzar o ano 2026, organiza unha degustación nos campos da Feira de Cerceda e da Silva de chocolate con churros. Xoves 1 de xaneiro, de 9 da mañán a 2 da tarde, nos campos da Feira de Cerceda e da Silva, chocolate con churros gratuitos para todos. Mais adiante queda a cabalgata e a recepción dos Reis Magos, que tamén terán chocolatada. Eso será a víspera de Reis, o 5 de xaneiro. A cabalgata, se o tempo permite, está previsto que salga ás 4 da tarde de diante do Concello e pasarán polo Parque Infantil da Lousa, polo Xalo, polo campo da Festa de Meirama, por Campos de Alga, a Baixa, campo da Festa de Queixas, polo Cruce de Xesteda, Adro de Rodís, campo da Feira da Silva, San Vicenzo e campo da Feira de Cerceda. Un percorrido polo Concello e logo recepción sobre as 7:30 no Auditorio Municipal de Cerceda. En este Nadal volve a haber tamén a segunda carreira San Silvestre Concello de Cerceda, que vai a ser o primeiro domingo do ano, o día 4 de xaneiro, xa se poden anotar. Será segunda San Silvestre Concello de Cerceda, esa carreira popular, domingo 4 de xaneiro a partir das 11:30 no campo da Feira de Cerceda. Xa hai máis de 160 inscritos e contan con 3 distancias, unha para os maiores, a absoluta, de 4,7 km, outra para os máis pequeniños de 100 metros, de 5 a 9 anos, e unha intermedia de 10 a 14 anos de 800 metros. As inscripcións están abertas na web ccnorte.com, aí deben de buscar a carreira San Silvestre Concello de Cerceda. Decirlle que na categoría de maiores o precio de 3 euros para aportar en este caso, ao seu donativo
o Banco de Alimentos do Concello. O resto das categorías será gratuito. Está organizado polo Concello de Cerceda e pola OCR Cerceda, que dirixe Álvaro Sánchez. Como decíamos, agora retomamos a Papá Noel. Hoxe, xoves, era o día marcado, como todos os anos, para que Papá Noel se achegue previamente, antes da noite máxica do 24 ou 25, se achegue a Cerceda para estar cos máis pequenos e recoller as súas cartas, as súas ilusións, os seus regalos, o que queren pedir, e se achegaron á escola infantil, ao colexo O Cruce de Cerceda e ao Celso Emilio Ferreiro de A Silva. Na xornada tamén da tarde se van a chegar ao Centro Día Fogar Residencial de Cerceda e tamén o Centro Social no edificio do Museo do Moucho. Decirlles que a ilusión dos nenos, de novo, os máis pequeniños na escola infantil, donde houve, como sempre, algo de medo, choros, pero, en xeral, a actitude dos nenos era de moita ilusión, vendo a Papá Noel, que ademais lle traxo un agasallo, un regalo a todos eles, desde os máis pequenos hasta os maiores, dende a escola infantil hasta os de primaria. En este caso, imos a ver unha reportaxe da visita de Papá Noel, que lóxicamente estuvo acompañado tamén por responsables do Concello. Es una experiencia muy bonita, hay muchos niños buenos y todos muy contentos y muy alegres por las Navidades. Ya les hemos repartido algunos regalitos y unos detalles y van a esperar ya hasta el día 24 para que se le entregue el resto de los regalos. Bueno, de todos los que tuvo, ¿hay alguna anécdota? ¿La mayoría que le piden? ¿Le dieron sus cartas? Todos me dieron sus cartas, algunos piden grúas, otros la PlayStation 5, las niñas muñecas, otros bicicletas, disfraces, hay de todo un poco, todo variado de los nenos. Aún le queda más jornada, ¿no? Por la tarde creo que va a estar también. Sí, voy a estar en el campo de la feria, en una caseta, y para que los niños puedan venir con los padres para sacarse fotos y hablar un rato con ellos, a ver qué les van a pedir y todo eso. Bueno, ¿qué le dirían, por lo tanto, a los niños y a los padres para esa noche mágica del 24? Esa noche que tienen que portarse todos en familia bien, comer, cenar todo, y acostarse temprano los niños, los padres ser también buenos con sus hijos, que después ya llego yo del 24 para el 25 con mis ayudantes a dejarle los regalos. Hay algunos que ya prometen que este año están portándose regulete y que a partir del año que viene se van a comportar mucho mejor. Agora estamos coa concelleira que un ano máis acompaña a Papá Noel polos colexios e quería que nos conte de novo cal foi a súa impresión, a ilusión dos nenos. Sí, pues bueno, como sempre, a verdade é que para min é un momento, é o día do ano máis, bueno, pues máis máxico, é o mellor día do ano, ver a cara de ilusión dos nenos, esas peticións que lle fan a Papá Noel. De feito, bueno, un neno que lle dixo, pensei que non te iba a ver nunca. E, bueno, pues esas cousas xa valen a pena, non? Acompañar a Papá Noel, que se faga este tipo de actividades, porque é certo que todos pensamos que igual o van a ver, pero hai nenos que, se non é en ocasións como estas que os acercas ao colexio, pois non o poden ver, entón, pois é emocionadísima. Bueno, foi por todos os colexios, aínda queda algúns, por la tarde vai a estar no campo da feira, non? Sí, vamos ahora, iremos ao colexio da Silva, despois iremos ao centro de día. A continuación fará unha parada no Moucho e despois a partir das 5:30, máis ou menos, depende como vayamos de tempo, pois estará no campo da feira, no poblado navideño, nunha casita, tamén recibindo os nenos que se queiran acercar a traerlle as cartas ou a falar con Papá Noel. Bueno, durante toda a mañá os nenos tiveron un agasallo por parte de Papá Noel. Sí, un agasallo para, bueno, pois un poquinho adaptado tamén a cada curso, a cada neno, e sempre salen encantados co regalos. Dende o Concello a programación non remata aquí, quedan moitas máis cousas, mañán, o martes, hai espectáculos de maxia, hai degustación incluso de chocolate del día 1, bueno, sí. E logo queda a cabalgata de Rei. Sí, moitas actividades, estas datas, bueno, son datas de moitas actividades, como ben decías, temos maxia, que ao final o Nadal é eso, é maxia, temos o día do 1 de xaneiro chocolate para a xente que se queira acercar, tamén a comer o chocolate con churros, a cabalgata, que tamén xa está o recorrido, pero bueno, esperemos que o tempo nos acompañe e se poida realizar. Pois recordaremos esta visita nos próximos días, antes da noite máxica, e agora falamos de sábados de baile, porque na xornada de pasado mañán, é dicir, este sábado, vai a ter lugar a última edición deste ano de sábados de baile. Vai a ser
no edificio social, no edificio do Museo do Moucho, no local social, e será como sempre no mismo horario, de 7 da tarde a 10 da noite, donde estará o dúo Reflejos. Todos aqueles que queiran pasalo ben e divertirse, sábados de baile, este sábado que ven, pasado mañán, co dúo Reflejos, de 7 da tarde a 10 da noite, no local social, no edificio do Museo do Moucho. Máis actividade musical. O grupo cercedense Mr. Camándula vai a rematar a súa xira co último single Diáspora e vai non facer en Cerceda na xornada do sábado. Esta banda cercedense terá un fin de semana con doble concerto, un formato acústico e a hora do vermú, é dicir, este sábado, día 20, na taberna de Cerceda, ás 12:30, concerto de Mr. Camándula a hora do vermú. E logo o domingo terán outro no Transistor de Bertamiráns a 1:30. Cambiando de tema, recordamosles que o Concello de Cerceda, en colaboración co Sergas, dispón dende primeiros de outubro de un servicio de terapia ocupacional dirixido a reducir a soedade non desexada en persoas maiores, especialmente nesta época do Nadal. O programa chamase Queremos Escoitarte e vai dirixido, en principio, aos veciños maiores de 80 anos. E o Concello se está poñendo en contacto con todos eles ou por teléfono ou de maneira similar e se alguén quere chamar ao Concello directamente e solicitar este servicio, pode chamar ao 981 68 60 68 ou achegarse á terceira planta da Casa do Concello nas oficinas de Servicios Sociais polas mañás. En canto a ITV de turismos, recordar que no mes que ven se pode pasar a ITV en Cerceda, ITV de vehículos lixeiros, que serán nos aparcamentos superiores do Parque Acuático. Van a estar o luns 19, martes 20 e mércores 21 de xaneiro. Para solicitar cita teñen que ser a partir de 30 días antes, de momento, ata a xornada de mañán non poderían pedir cita. A cita teñen que pedila por teléfono se queren no 981 92 80 80 ou na súa web www.citv.com. Canto a páxina deportiva, repasamos os partidos desta fin de semana dos nosos equipos, que xa coñecemos cales serán. Comenzando pola primeira categoría, Galicia, o Queixas tenta de volver a coller bons resultados positivos, e para elo xoga na casa este próximo domingo. Queixas Arzúa e o partido o domingo ás 4:30 no campo da Revolta. Partido interesante entre o Queixas e un Arzúa que en este caso chegou a estar na terceira división e que será un difícil rival para o Queixas na casa, o domingo ás 4:30 no campo da Revolta. Na terceira categoría Galicia tamén hai interesantes encontros. O Bergantiños B se mide o Atlético Cercedense. En este caso, o partido é entre dous equipos que aspiran ao ascenso directo. Bergantiños B, Atlético Cercedense. Tamén unha pedra de toque para o Atlético Cercedense, que se veu sorprendido na casa a pasada fin de semana e ten agora unha oportunidade de resarcirse. O partido é o domingo ás 6 da tarde no campo das Eiroas en Carballo. Para a súa parte, o San Martiño recibe o Vila de Ordes e tamén xoga o domingo ás 4 da tarde no anexo do Roxo. San Martiño, Vila de Ordes. E o Rodís xoga fora da casa, Vilasantar Rodís. O partido tamén é o domingo ás 6 da tarde en Vilasantar. No fútbol femenino retoma a Liga o equipo femenino e vai a xogar en Negreira. Negreira Atlético Cercedense femenino. O partido é o domingo ás 12 do mediodía no campo do Capelo en Negreira. Os xuvenís do Atlético Cercedense xogan na casa, Atlético Cercedense Sporting Burgo, o sábado ás 4 da tarde no Roxo. Pola súa parte, os cadetes tamén xogan na casa, Atlético Cercedense Cadete Olímpico B. O partido é o domingo ás 12 do mediodía no Roxo. Os infantís xogan fora da casa, Ordes B, Atlético Cercedense Infantil, e o sábado ás 4 da tarde no campo de Vista Alegre, en Ordes. Os alevíns, o equipo A, xoga na casa, Atlético Cercedense Alevín A, 11 Caballeros. O partido é hoxe xoves, adiántase a hoxe xoves ás 6 da tarde no campo do Roxo.
O B, o Alevín B, descansa e os Benxamíns, o A, Atlético Cercedense Benxamín A, xoga na casa o sábado contra o Marino de Mera, sábado ás 10 da mañán no Roxo. Mentras que o B tamén xoga na casa Atlético Cercedense Benxamín B contra o Bisantoña a continuación, sábado ás 11:10. E tamén xogan ese mesmo día e a continuación os prebenxamíns, Atlético Cercedense Prebenxamín Orillamar, tamén é o sábado ás 12:20 no Roxo. No fútbol de maiores de veteranos na segunda división, o líder San Martiño recibe na casa a Capela, San Martiño a Capela, este sábado ás 4 da tarde no campo das Tinajas en Encrobas. Pola súa parte o Cerceda xoga en San Pedro, Atlético San Pedro Cerceda o sábado ás 6 da tarde en Iñás. E na segunda B de veteranos hai un Atlético Sobrado Rodís e o sábado ás 4:30 en Sobrado. Rematamos co tempo. A xornada de mañán venres será de transición cunha nova fronte que chegará durante o sábado. Deste xeito, mañán teremos ceus anubrados, con menos nubes, canto máis o oeste e con unha precipitación feble a primeiras horas. Decirlle que as temperaturas sufrirán un descenso entre lixeiro a moderado para a xornada de mañán, será o máis destacado. Os ventos soprarán de compoñente norte, serán frouxos en xeral e moderados no litoral. Pois co tempo rematamos o seu informativo. Nada máis, gracias pola súa compañía. Saúdos na radio de Marisol Rodríguez e de Tomás Ramos, na televisión de Manuel Eirís, na redacción e quen lles falou, Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada, moi boas tardes. Adeus.